Dende Sanxenxo e para toda Galicia, Verán, Verán. Co patrocinio de Adegas Martín Kovacs. Denominación de orixe Rías Baixas e Concello de Sanxenxo. A ver si nos organizamos un poco, ¿eh? Que estamos todos en el mismo arroz. Los mejillones y las gambas hemos pedido Albariño Rías Baixas. Si alguien se opone, que lo diga ahora. Todos de acuerdo menos el bogavante, que no se ha presentado. El arroz pide Albariño Rías Baixas. Que tal, como están? Benvidos unha semana máis ao Verán Verán aquí en Canal Rías Baixas, tamén en Televigo, Telemiño, Canle Ribeira Sacra e a Televisión de Ferroloxe. Xa ven, o tempo non acompaña no exterior, estamos no Real Club Náutico de Sanxenxo, dende aquí imos facer este Verán Verán, un programa, xa verán, de cine. Imos ter connosco a Amador Arias, o coprotagonista masculino da exitosa película O que arde. Tamén vai pasar por aquí outro actor, Adrián Castiñeiras, para falarnos do seu traballo, da súa profesión, pero tamén dun proxecto con acento sanxenxino no que anda metido. Despois xa verán, xa lles conto moito máis. E ademais, tamén imos falar de viticultura, pero con perspectiva de xénero, a través de dúas emprendedoras que acaban de montar un proxecto moi interesante. Pero antes de todo isto, o Verán Verán de hoxe ten moito ritmo, ten moita música, así que marchamos ata o Parque da Praia Panadeira con Juanma Lorenzo. Aquí estamos, Dani, unha semana máis no set do Verán Verán musical, aquí o Mar da Vila Trío. Como vai o vosso Verán Verán? Bueno, moi boa tarde, hola Juanma. Pois o Verán Verán a nos vainos bastante fastidiado, este casi que non é verán. Todas as festas se fotaron abaixo e agora mesmo estamos facendo cousiñas moi pequenas. Pero bueno, vamos tirando. Esta cousiña un pouco complicada, pero vimos que fai uns días estivechedes na Pobra, na túa terra. Sí. Como foi ese concerto? Estupendo, foi un xoves coa xente local e pasámoslo estupendamente. De feito, repetimos o luns 17, que é festivo local, e ali esperamos a todos os pobrenses e todos os veciños que se queren achegar para ver o noso concerto. Vimos que levas na música dende 1992, pero xunto con Xan Barros e Sabela Vázquez, dende cando estades con Mar da Vila Trío? Pois aproveitamos este verán, porque nós somos o grupo Puzzle, no verán facemos verbena, con música de verbena por toda Galicia, e entonces ao surdir esta pandemia, pois tuvemos que reducir o grupo, non poder facer verbena, e entonces para adaptarnos a cousas pequeniñas, como terrazas, pequenas festas familiares, así, pois formamos Mar da Vila Trío, por traballar un pouquiño. Tamén vemos que tocades música para todas as idades, sí, diferentes estilos, algúns incluso modernos, como a próxima canción que nos vades a tocar, de Atusa. Como definirías a música de Mar da Vila Trío? Pois música para divertir a xente, de todas as edades. Temos desde valses e rancheras clásicas de toda a vida, pasodobles, hasta música máis actual, como vides a ver agora coas cancións, xa que non hai problema, en eso non fallamos, temos un repertorio moi amplio. Ainda queda Verán Verán, como se plantexa o futuro de Mar da Vila Trío? Bueno, esperamos que Mar da Vila Trío sea solo unha solución para este verán e podamos salir co grupo Puzzle para a temporada que ven, que todo pase e que gracias a Dios o noso grupo poda salir e traballar moito, e recuperarnos. Pois agora só nos queda coñecer a música de Mar da Vila Trío, así que con eles vos deixo. Puede
que poner la canción le da una depresión tonta. Llorando lo comienza a llamar, pero él la dejó en buzón. Será porque con otra está fingiendo que otra se puede amar. Yo te dediqué una de Romeo, para ver si empezamos la aventura. Sé que tú sufres de deseo, haciéndolo todo eso se cura. Si a la calle yo salgo y te veo con tu tumbao, no quiero ser exagerado, Pero me tienes alocado, intentando pero no consigo. Dime papi si te viene conmigo y fíjate que en mi cama, pero me tienes alocao, intentando pero no consigo. Dime baby si te viene conmigo, dale nena, cáele a mi cama, mi cama. Desde el primer día tú querías hacérmelo y hace tiempo que sé que tú estás intentándolo. Te tengo en espera por si luego me arrepiento. Sé que en el amor tus heridas hacer daño. Desde el primer día tú querías hacérmelo y hace tiempo que sé que tú estás intentándolo. Te tengo en espera por si luego me arrepiento. Sé que en el amor tus heridas hacer daño. Pero me tiene alocado, intentando pero no consigo. Dime papi si te viene conmigo y fíjate que allá en mi cama, mi Pero me tienes cama. alocao, intentando pero no consigo. Dime baby si te viene conmigo, dale nena, cáele a mi cama, mi cama. Alocado, intentando pero no consigo. Dime papi si te viene conmigo y fíjate que él a mi cama, mi cama. Pero me tienes alocao, intentando pero no consigo. Dime baby si te viene conmigo, dale nena, cáele a mi cama, mi cama. Nadie está mirando, Vamos a hacerlo papi, no apague la luz. me tienes pensando. ¿Cómo lo hago para que te enamores tú? Nadie está mirando, Vamos a hacerlo papi, no apague la luz. me tienes pensando. ¿Cómo lo hago para que te enamores tú? Pois seguimos no Verán Verán aquí en Canal Rías Baixas, tamén en Televigo, Telemiño, Canle Ribeira Sacra e a Televisión de Ferrol. Nos vindeiros minutos imos falar aquí no programa dun proxecto emprendedor impulsado por mulleres no mundo tradicionalmente de homes. Chámase Anónimas Viticultoras e as súas impulsoras son Cristina Yagüe e María Falcón. María, Cristina, que xa me lío o comezo, que tal? Benvidas ao Verán Verán, como estades? Moi bien, moitas grazas. Bueno, primeiro saber un pouquiño como entrachedes vos en contacto e un pouquiño como xurdiu toda esta idea de crear Anónimas Viticultura. A ver. María y yo nos conocimos un poco pues, lo típico, catando vinos en un sitio donde nos invitaron a ambas. Y bueno, pues tuvimos la verdad buena sintonía desde el principio. Yo luego estaba haciendo un vino tinto Rías Baixas de la variedad Caíño y en otra bodega, y María se interesó, desde la bodega de donde la familia de María se interesaron por la elaboración de este tipo de vino, y bueno, pues se pusieron en contacto conmigo y yo encantada de colaborar con ellos, y bueno, pues a raíz de esta colaboración pues nos fuimos conociendo un poco más y nada, nos empezamos a llevar cada vez mejor. Claro, e foi entón cando se creou esta idea, non? Non sei quen das dúas tivo a idea ou a iniciativa de vamos a tentar crear este novo proxecto, non sei. Levo no mundo do viño moitos anos, non? E cando falín con Cris, que me gustou moito como elaboraba os caíños, dixenlle, oye, vente para a bodega da miña familia, que é a bodega Don Olegario, e ven ali a facer os viños. E despois, unha vez ali, fomos nos coñecendo un poquinho máis, eu tiña aí xa aí dentro, porque eu veño dunhas mulleres mariscadoras de miña familia moi fortes, moi bravas, e tal. E na miña familia as mulleres sempre estuvimos aí luchando, somos moi loitadoras, e nada, tiña, sabedes que o mundo do viño, en Galicia non tanto, pero fora de Galicia é moi masculino, non? Eu agora son a xerente da adega e noto eso, non? Ese rollo, non? Claro. Por iso decidín, tiña eso dentro de facer algo para darlle valor á muller rural, non? Claro, non sei que comentarios ou que reaccións vedes cando presentades o proxecto neste mundo, non? Que dicimos tradicionalmente de homes, non sei como vos sentides agora con este proxecto impulsado por mulleres bravas emprendedoras. A ver, estamos super contentas porque, eu cando hai xente que chega á bodega preguntan sempre polo jefe,
Claro. Polo jefe, xa... Claro, quedan aí esas que- cousas, esas non? cousas ainda quedan aí, Claro, che, claro. entra pola adega de onde está o jefe, digo, no, a jefa son eu, Claro. sabes, podes falar comigo que teño un problema, non? E despois vemos con este proxecto, pois xa non só poñemos en valor a figura da muller no medio rural, senón a figura de todas as mulleres, non? E o que vemos que a xente, cando lle explicamos o proxecto de que vai, moitas mulleres nos chaman, de que están, non sei, que lle emociona moito o noso proxecto, e que incluso queren traballar con nós, sabe? Ojalá pudiéramos... Claro. Vemos que gusta moito. Claro, porque eso, visibilizar o papel da muller no sector, a muller sempre estivo presente, non no agro, na vide, pero claro, non estaba visibilizado, que era, digamos, un dos principais problemas e un dos retos aos que nos enfrontamos tamén a día de hoxe. Sí, quizá lo que estábamos comentando, ¿no? Hemos estado más en un segundo plano, detrás de jefes, detrás de enólogos y bueno, pues creo que nos ha llegado un momento ahora en nuestra vida que tanto profesional como personal de coger un poco las riendas de nuestro proyecto y juntas pues nos hemos lanzado y la unión también un poco hace la fuerza, Claro, ¿no? claro. Y ahí nos hemos sentido también respaldadas nosotras mismas para poder dar este paso. Bueno, estamos a falar dun proxecto innovador, dun proxecto de emprendemento, pero non sei como emprender no mundo do viño, non sei se ese cadre é máis difícil que noutros sectores, quizás as novas tecnoloxías que son un pouco máis igual accesibles, non sei como é emprender no sector vitivinícola. Nos levamos tempo xa traballando no mundo do viño, coñecemos bastante o mundo do viño. Agora, polas circunstancias que hai agora do Covid, pois nada, eso sí, hai que igual adaptarse un poquinho máis, igual facemos, o que estamos agora nos plantexando, pois facer unha tenda online para vender online, porque nos, no noso caso, nos vendemos basicamente a hostelería, e a hostelería está bastante tocada, sabes? E si está tocada, pois nós tamén non vendemos en alimentación, e por eso había que como renovarse un pouquiño, traballamos moito as redes sociais. Sí, también a raíz ahora de lo que ha sido el confinamiento, pues hemos buscado esa manera de también contactar directamente con el cliente final, también a través de las redes, aprovechando todo este impulso. Y bueno, creo que podremos dar ese salto cuando tengamos nuestra propia web y podamos ofrecer ya ahí esa venta online, porque hemos visto que hay esa nueva dinámica del cliente, del consumidor, y se ha desarrollado mucho más con el confinamiento, lógicamente, lo cual está genial. Y entonces, bueno, vamos a tratar de que eso se mantenga, y creo que ha venido para quedarse ese hábito de consumo directo, de compra directa, digamos, ¿no? Bueno, agora que falabades do coronavirus, non sei un poquinho o impacto que tivo toda esta crise sanitaria no sector, non sei como vichedes o sector preparado, con capacidade de reacción para enfrontarse a novos retos como estamos vivindo agora. Eu creo que fomos bastante rápidos, non? O sector do viño, na hora de comercializar, fomos bastante rápidos, nós non temos tenda online, pero estamos facendo de outra forma, non? A venta directa, a través de redes sociais e todo eso. E despois, de momento, nos seguimos traballando, porque a pesar de que hubo confinamento, pues nos o peche da hostalería tamén, o peche da hostalería, nos teníamos que seguir traballando, teñamos que seguir indo á viña e traballala, claro, non? Sí, eso non para, Eso non para, eso, eu creo que sí que, hombre, seguramente as bodegas grandes pois foron máis rápidas que a nós, que as pequenas, pero eu creo que a tendencia é eso, Quizá los pequeños productores nos hemos visto un poquito más afectados, Claro. al no tener, digamos, esa facilidad de poder vender en grandes superficies, porque tampoco es el destino de nuestros vinos y de nuestra línea de elaboración, ¿no? de nuestro proyecto. Pero bueno, por contra, pues sí que tenemos esta otra posibilidad del interés por parte del cliente final, ¿no? Bueno, y también trabajamos muy directamente con lo que son los distribuidores, tiendas especializadas, entonces nosotras ahí sí que invertimos esfuerzo y tiempo. Que sea todo máis cercano. Claro. Bueno, sempre se di que o sector do viño sempre precisa, que está pendente, non? Que a súa modernización, que vai moi lento, moi paseniñamente. Non sei se agora sería o momento idóneo para tentar modernizalo un chisco máis, aproveitando este contexto actual no que vivimos tan diferente ao que vivíamos antes. Bueno, contate máis ou menos. No, es un poco lo que estamos comentando, ¿no? Sí que, a ver, para lo que es un pequeño productor,
la manera de producir, de elaborar y de sacar adelante un nuevo vino, por ejemplo, ¿no? Como es nuestro caso, eso va a ser complicado cambiarlo, eso sigue ahí, y nosotras sí que es cierto que hemos apostado, por ejemplo, por un material nuevo para la elaboración. En ese sentido, claro, ¿qué buscamos? Pues poder hacer cosas diferentes, ¿vale? Con las técnicas modernas de hoy en día para elaborar vino, pero a lo mejor pues tratamos de recuperar un material como ha sido nuestro caso, apostamos por un material como el cochopesto, ¿no? Que es una ánfora que utilizaban los antiguos romanos y que es el primer ánfora de este material que se pone en práctica aquí en Galicia, por lo que nos dijeron cuando la compramos. Y bueno, pues tratamos de hacer este tipo de cosas, ¿no? De apostar por nuevas líneas. A ver, eu creo que o mundo do viño tamén se está modernizando, incluso xa na imaxe. A imaxe das etiquetas non son tan clásica como antes, agora as etiquetas son máis atrevido, non? Máis arriscado, non? Sí, máis cercano tamén a xente nova, sabes? Non sei, chama máis atención, non son tan clásico, tan... Eu creo que aí sí que se está modernizando bastante, Bueno, dentro un momento falamos das vosas etiquetas, haberá tempo, pero claro, dicías ti, María, que sodes un proxecto innovador, e unha desas innovacións é que, por exemplo, traballades en rede con outras mulleres que tamén son viticultoras, non? Como é un pouco esa experiencia? Pues nosotras desde el principio nos sedujo la idea de poder trabajar con otras profesionales del mundo del vino, fundamentalmente, ¿no? Posteriormente también, con el tema de las diseñadoras o el tema de las redes sociales, también colaboramos con otras profesionales, ¿no? Pero un poco la idea de poder visibilizar más a la figura de la mujer en nuestro sector. Y en este sentido, pues hemos tenido la suerte de empezar a contactar con otras profesionales que están por la labor de colaborar con nosotras, y nos ha parecido, pues nos encanta poder compartirlo, poder nutrirnos mutuamente, ¿no? Con la experiencia de ellas, por ejemplo, en la Ribera Sacra, conociendo más la zona, o ahora mismo estamos ya en Valdeorras, ya poniendo los cimientos para una nueva colaboración y ya trabajando allí. Y esto pues nos mantiene en la emoción, ¿no? en la ilusión de poder seguir haciendo cosas nuevas y también compartirlas, que es muy bonito. E aprender dunhas e doutras, non? Exactamente. A idea nosa é colaborar con outras mulleres no resto de España tamén, pues, elaborar viños na Rioxa, no Priorat, pero colaborando sempre con outras mulleres. E por eso queremos que esas mulleres, que todas deixar de ser anónimas. Por eso nos chamámonos anónimas, porque é un homenaxe a todas esas mulleres anónimas que non foron reconocidas no seu tempo, nin profesional, nin personalmente. E por eso queremos que é un homenaxe a todas. Que se va de homenaxe, sí, por eso nos chamamos así, anónimas. Pois, se vos parece, falamos tamén un poquinho máis polo miúdo dos vosos produtos, dos vosos viños. Non sei como describiríades os caldos que vos traballades. Yo creo que hay un hilo conductor en nuestros vinos que los caracteriza, que es la frescura. O sea, nosotros elaboramos vinos vinos con mucha viveza, con muy buen paso por boca, buscamos que tengan una expresión natural a la hora en la nariz, pero que sean vinos también versátiles. Queremos que la gente joven pues se acostumbre a entrar en la cultura del consumo del vino, y entonces buscamos esa versatilidad en vinos que también puedan resultar como para tomar un aperitivo o también para comer, ¿no? Y yo creo que por ahí pues, tienen ese hilo conductor, ¿no? Eu creo que os nosos viños son un reflejo de nós tamén, sabes? Sí. E por eso son viños así moi alegres tamén. Con viveza, ¿no? Sí, a xente que nos conoce cando proba os nosos viños xa mira para xa nós. Xa vos identifica, non? Co produto. Bueno, aquí na zona do Salnés tedes produción, non? Que facedes aquí no Salnés? Aquí elaboramos en Rías Baixas albariño, caíño tinto. Entre medias también tenemos un rosado elaborado a partir de la variedad caíño tinto. Esta es la serie que hemos llamado Os Dunares.
Es una serie que está inspirada en todo el paisaje de la costa atlántica galega, la conformación de las dunas, toda esa frescura, la redondez, el movimiento, ¿no? Constante, y la salinidad, que también es un factor que está bastante presente, la salinidad, la expresión de la mineralidad en los vinos. Y ya hemos empezado tamén con la Ribera Sacra, ha salido tamén ao mercado Sacra, tamén, que ademais colaborades con mulleres que traballan ali no sector da viticultura da Ribeira Sacra, non? Sí. A ver, Cristina e eu sempre quixemos elaborar ali na Ribeira Sacra, non? Tuvimos a suerte de, a través dun amigo, coñecimos a un rapaz que acababa de morrer o pai fai pouco, e o pai tiña unha parceliña, non? O rapaz non podía traballala, nada, contactamos con el, empezamos a traballala nós, digoche que nos empezamos con unha parcela, e agora xa temos 5 parcelas, é que é moi difícil traballar ali, non me extraña que a xente... Viticultura heroica, non? Que lle diga a da Ribeira Sacra. Ali é todo xente maior, a xente que non pode traballar, enteráronse que 2 rapazas estaban ali traballando, viñeran xunto de nós para que lle traballáramos as súas terras, cedíanos as terras, e nós xa empezamos con unha, temos 5, e a xente sigue nos cedendo, pero non damos abasto, non damos, pero... Es complicado porque la mano de obra allí está muy limitada, muy reducida, por no decir casi inexistente, ¿no? Sí, as dificultades, non? Non é o mesmo un cultivo aquí no Salnés que na Ribeira Sacra. El caso es que lo bonito es que ahí hay un patrimonio de viñas muy interesantes, y la gente está muy unida, se ve que está muy vinculada el paisano al paisaje también y a sus propias tierras, y lo que nosotros estamos por la labor es de que no se pierda. De que non se pierda ese patrimonio. Aí temos dos exemplos, non, de Ribeira Sacra, non? Ribeira Sacra, aquí podes ver que aquí ves a 4 mulleres. Claro, agora falamos precisamente das etiquetas, porque creo que o que avanzábamos antes, non? As etiquetas que son pois unha aposta arriscada, podemos dicir, dentro de anónimas viticultoras, porque teñen moito contido moi especial, non? É dicir, teñen unha cuestión estética, pero tamén unha cuestión de contido. De contido. Esta é un mencía que temos, un mencía 100%, de varias parceliñas que temos ali, e nada, aquí ves, queríamos reflexar aquí, pois nada, aquí aparecen 4 rapazas, non sei, reflexan a alegría, pois a amizade, non sei, no rural, non sei, dounos moi bon rollo esta fotografía, e por eso... Sí, la gente le gusta mucho, la gente le emociona, y ya luego cuando prueban el vino se emocionan más. Claro. Pero ademais dentro das etiquetas tedes a intención de facer homenaxes a mulleres, non? A través do etiquetado dos vosos viños, non? Sí, vamos a sacar ahora la primera añada al mercado de la línea más especial de vinos que elaboramos, en la que, bueno, pues decidimos desde un primer momento que íbamos a incluir un homenaje a una figura, bueno, de lo que comentaba María, ¿no? Ten un diccionario de mujeres galegas, bueno, pues que estuvimos buscando, y entonces, bueno, pues hay una figura ahí que nos gustó mucho del siglo XVIII, y nada, hemos incluido en esa pequeña ventanita que nos permite nuestro proyecto, es hacer esa reseña que nos sale un poco de dentro, ¿no? Xa se pode avanzar en exclusiva para o verán que en Baiserra... Bueno, sí, lo podemos decir porque lo vamos a etiquetar, como quien dice, pasado mañana. Se trata de Mariana Estevez, es una comerciante de viños de Compostela del siglo XVIII, que se hizo un hueco entre los comerciantes que servían de vino a las tabernas de Compostela, ¿no? Y bueno, pues nos pareció chulo que arrancar esta apuesta por reconocimiento y de pequeño tributo y homenaje con ella. Podemos decir unha viticultora anónima que agora xa terá nome e apelidos dentro do mundo do viño, non? Sí, porque, a ver, nosa idea é facer cada añada dedicarlle unha muller anónima. Esta vez eliximos a esta muller, pero depois se pode ser unha muller futbolista, pode ser de todo, non? Sí, pero bueno, era significativo. Sí, que a primeira era moi importante, e despois tamén esos viños que van co homenaxe, esos viños son os que colaboramos con mulleres a facelos, e son viños que tamén que expresan a orixe, son viños de paisaxe, son viños de edicións moi limitadas, por eso son tan especiales, son viños de orixe, normalmente procedente de parcela ou con alguna elaboración especial, como lo que hablábamos del ánfora, as mulleres están colaborando con nós, e despois homenaxe ás mulleres anónimas. Bueno, para rematar moi brevemente, como se presenta a Vendima, que xa estamos aí a piques de poñernos mans á obra, como se presenta a Vendima? Pues estamos un poco a las expectativas porque ha sido un verano muy seco. Ahora pues ha venido esta lluvia que esperábamos como con los brazos abiertos, ¿no?
y espero, yo ayer estaba probando las uvas allí, nuestras uvas en la parcela, y decíamos, están muy buenas. Yo creo que estas lluvias me van a sentar bien y creo que deseo que sea una buena cosecha. Pois estaremos atentos a esa colleita. Cristina, María, moitísimas grazas por achegarvos hoxe ao Verán e moita sorte con esta aventura na que estades inmersas, que seguro que vos vai ir estupendamente. Moitas grazas por vir. Gracias, muchísimas gracias. Bueno, pois nos seguimos falando de iniciativas para impulsar neste caso o comercio local. Aquí en Sanxenxo, o Centro Comercial Urbano Entre Tendas acaba de adherirse a unha aplicación que nos permite comprar dende a casa cómodamente, con todas as garantías sanitarias, calquera produto das tendas que están asociadas a este centro comercial urbano. Imos con Juanma coñecer máis detalles e a ver como funciona esa aplicación. Que es una aplicación, esencialmente una aplicación móvil, aunque también se va a poder utilizar tipo e-commerce a través de un ordenador. Y es una aplicación que creamos para nuestros asociados del Centro Comercial Urbano Entre Tendas, para acercarle el mundo de las tecnologías, ¿no? Para que puedan vender a través de Internet. Yo creo que es, como las hormiguitas, un paso más para ayudar a vender en este año tan complicado, y beneficia varias cosas. Lo primero es darse a conocer a través de Internet, a través de una tienda de alguna manera online, de un gran mercado que es el Zasca, en el que tenemos esa gran oferta. ¿Cómo beneficia esta aplicación a los clientes? A ver, yo creo que es una forma más de comprar sin tener que desplazarse. Cuando lleguen aquí, sin tener que ir justo a la tienda, pueden ver toda esa oferta que nuestras tiendas en Sanxenxo les dan desde su móvil. Lo van a ver de forma automática una vez que tengan la aplicación, por lo tanto va a ser muy cómodo. En 5 clics van a poder acceder a cada una de las tiendas y a sus productos. Van a ver toda esa gama de productos que pueden tener, e incluso, que es muy importante también decirlo, si añaden esas tiendas como favoritos, esencialmente a la gente que nos visita, a los turistas que nos visitan este año tan complicado, pues cuando vayan a sus localidades, al haber añadido como favoritos, aunque la aplicación funciona por ubicación, también van a poder visualizar esas tiendas en su localidad. Vamos a imaginarnos que queremos entrar en una de zapatos, buscamos zapatos y complementos. Vamos a imaginarnos, por ejemplo, que entramos en este caso en Zapatería Monse, y aquí veríamos pues, los datos de la tienda con los distintos productos que tiene subidos en estos momentos, que en este caso muchos de ellos, por ejemplo, están en oferta, con lo cual nos pone el precio antiguo, el precio nuevo, y ya automáticamente daríamos a añadir como en cualquier otra aplicación online. Y ya nos aparece esa compra en el carrito. Si nos vamos al carrito, pues ahora desde ahí veríamos los productos que tengo en el carrito, y ahora simplemente si le doy a proceder, pues finalizaría la compra definitivamente. Una vez que el cliente haga una compra, ¿cómo tengo producto? A ver, va a haber varios sistemas, un poco lo elige el propio comerciante, ¿no? De cada cliente. Va a haber comerciantes que simplemente estén en el Zasca para mostrar sus productos, que el cliente lo vea y que lo compre a través de la aplicación, pero que lo tenga que el cliente recoger en la propia tienda, ¿no? O sea, al final es una atracción, pero con un escaparate de la tienda para ir directamente y también ver la tienda y ver los otros productos que tiene ese comercio, ¿no? Y habrá otros comerciantes que opten a enviárselos pues a través de una empresa de transporte, ¿no? Igual que cualquier otra aplicación online normal y corriente. Dende Sanxenxo e para toda Galicia, Verán. Co patrocinio de Adegas Martín Kovacs. Denominación de orixe Rías Baixas e Concello de Sanxenxo. Un día fui toro y de pronto era buey, luego solomillo y ahora soy tartar de buey. Y aquí, a mi lado, una botella de Albariño Rías Baixas, que algún día fueron las mejores uvas. Ya veis, compañeras, hoy aquí, mañana allí. El tartar de buey pide Albariño Rías Baixas.
Seguimos no Verán Verán, imos agora cunha proposta que están creando aquí no Concello de Sanxenxo. Trátase dunha rede de itinerarios sanado en augas abertas. É unha iniciativa pioneira no norte de España. E Juanma Lorenzo foi coñecer a ver en que consiste. O Concello de Sanxenxo non deixa de sorprendernos. Neste verán estamos descubrindo todo o seu patrimonio natural, como poden ser as praias ou as súas rutas do Camiño de Santiago. Pero agora ademais o Concello lanza un novo proxecto que é innovador no norte de España e en Galicia. Trátase dunhas rutas de sendeiros no mar. Para coñecer mellor estas rutas temos con nós de novo a Romina Fernández. Romina, contanos un pouco deste proxecto do Concello de Sanxenxo. Ola, pois este proxecto levamos a meses traballando nel, consiste nunha creación dunha rede pública de itinerario sanado en augas abertas no municipio de Sanxenxo. Neste primeiro ano a idea que temos, o que vamos a poñer a disposición dos usuarios, son 2 itinerarios balizados e debidamente sinalizados para ofrecer a disciplina de natación en augas abertas para os veciños, para os visitantes, para as familias e para os mergulladores e nadadores que se queiran achegar ao noso municipio. Serían 2 rutas neste primeiro ano. Cales son esas 2 rutas? Unha sería que abranguería a praia de Silgar e a praia de Baltar, cruzando este entorno natural onde nos atopamos, que sería o Parque Punta Vicaño. E o segundo itinerario sería na praia de Caneliñas, que é un itinerario moito máis reto, máis pequeno, e que estaría aperturado probablemente neste outono as 2 rutas. A idea é que a praia de Caneliñas sexa un itinerario guiado a nado permanente durante os 12 meses do ano e que este aberto dende máis ou menos dende marzo a outubro todos os anos. Porque que distancia ten cada unha das 2 sendeiros? Pois máis ou menos Caneliñas ten aproximadamente 150 metros, vai quedar máis como un canal de nado prácticamente sobre todo para tema a lo mellor de entrenamento, no? De nadadores, mergulladores e tamén actividades educativas con escolares, e despois este canal vai a ter máis ou menos sobre 1800 metros, máis ou menos, e poderá facerse completo ou, os nadadores ou as familias poderán facelo por tramos. E ademais vamos a ter tamén un salvavidas, un chaleco salvavidas, unha especie de colchonetas que van a poder estar á praia de descanso e por tema de seguridade. Sendeiro xustamente que pasa por aquí por esta punta de Vicaño. Contanos un pouco desta zona tamén famosa en Sanxenxo. Este é un parque público que, como vedes, é unha maravilla porque está nun entorno natural, podemos dicir que no centro, non? Un pouco que comunica as 2 vilas máis importantes do noso municipio, que son en Portonovo e Sanxenxo, e como vedes, ten un maravilloso entorno natural que se pode disfrutar tamén con actividades de lecer para os cativos e os nenos. Acaban de instalar aquí un estanque, unha zona de esparcimento moi cómoda e moi bonita no centro das vilas, e tamén podemos disfrutar, por exemplo, se vemos pola tarde das maravillosas postas de sol. A nosa idea que a xente tamén poda disfrutar deste entorno pero dende o mar. Como son as condicións de mar nestas 2 rutas? A ver, a praia de Caneliñas é unha praia moi resguardada, por eso queremos intentar que este canal de nado este aperturado os 12 meses, é dicir que calquera que se poda chegar a Sanxenxo poda disfrutar da práctica da natación en augas abertas os 12 meses do ano. Esta é unha zona tamén bastante resguardada, pero o entorno de Punta Vicaño evidentemente cos temporais e o mar hai que terlo máis resguardado, e por eso máis ou menos a finais de outubro de todos os anos a nosa intención é retirar o canal e volver a dispoñer dela a principios de marzo. Bueno, xa o puderon ver, aquí en Sanxenxo temos unha zona para os amantes da natación, nun entorno único, cun paisaxe moi bonito como esta punta de Vicaño. Así que só falta que se animen e que veñan a nadar. Calquer día podemos vir ti eu, Dani.
pois nada, tomo nota na miña axenda e a ver se algún día imos Juanme eu probar eses itinerarios a nado aquí por Sanxenxo. Nos agora seguimos falando de máis asuntos, que é importante o benestar e sentirnos ben tamén con nos mesmos. E tamén que é importante é o pelo, e sobre todo despois de tanta praia e de tanto sol, que necesita tamén recuperarse. Mandamos a nosa compañeira Alba García Moledo a coñecer a Sandra Lomba, a nosa estilista de cabeceira, para que lle presentase algunhas das principais novidades para a recuperación do cabelo. Robei o micrófono a Juanma e achegueime ata Pontevedra para facer algo que eu creo que todos e todas precisamos nesta época do ano, porque despois de moitos días de sol, calor e praia, o pelo é sempre un dos grandes presudicados. Por iso, hoxe visitamos este salón de peiteado para que nos dean algún consello de como podemos coidar e mimar o noso pelo. Os botánicos que facemos aquí podemos garantir que son 100% naturais porque nós o que facemos é misturar as plantas que conseguimos en orixen. Os resultados son uns tanto a nivel de color, unha gama máis amplia de color e a maiores uns colores feitos de maneira 100% bio, 100% eco e 100% naturais, absolutamente naturais. Este tratamento ten unha característica moi interesante que é queratinítica, é dicir, que envolve o cabelo nunha vaina de queratina vegetal, por tanto conseguimos un cabelo máis forte e sobre todo máis espeso, que é o que lle gusta ao tipo de clientas que buscan volumen. A mesoterapia consiste en unas microinyeccións ou microperforacións a diferentes calibres, a diferentes profundidades, donde facemos unas perforacións a nivel epidérmico, sempre todo moi controlado. Con este tratamento conseguimos non solo loitar contra a propia caída, senón tamén o grosor do mesmo. É un tratamento moi interesante e moi efectivo. Despois de tantos días de sol e de praia e de todas estas cousas, o pelo desgastas, entón necesito que me axudes con algún tratamento. Claro que sí. Hoxe vamos a recomendar un lifting. O lifting é un tratamento que devolve un porcentaxe moi importante de auga no interior do cabelo. O que conseguimos, o efecto que conseguimos é un efecto de máis hidratación, de suavidade, de brillo e un efecto de alineamento da cutícula devolvendo o orden ao cabelo e evitando o encrespamento. Pois nada, os estou nas túas mans, imos alá, non? Claro, vamos. Sandra, estou alucinando con este pedazo de cambio. En que consistiu este tratamento que me fixeches hoxe? Pois este é un tratamento de ácido hialurónico, de feito é un dos tratamentos estrela que temos no salón, porque a mudanza no cabelo, na cantidade de forza que recupera o cabelo, o alineamento da cutícula é moi visible desde a primeira sesión. Entonces, este tratamento de ácido hialurónico está sendo moi famoso e moi demandado. E que ademais algo que non se aprecia na cámara é o tacto, que é alucinante, o como queda con este tratamento. Eso é porque a cutícula queda perfectamente alineada, perfectamente selada, entonces ao tacto, a sensación organoléptica é de como se dá. Unha extrema suavidade e brillo, porque o brillo realmente é o reflexo da luz sobre unha superficie, que a superficie cuanto máis lisa, máis brilante, mellor reflexa a luz. Multitude de tratamentos, hoxe vimos 3, pero hai moitísimos para diferentes públicos, non? Para diferentes gustos e para diferentes persoas. E diferentes necesidades tamén. Pues convidamos tamén a Dani, que creo que vai estar un poquinho celoso se nos ve aquí. Tarde preguntando, sí. Vamos a convidalo a chegarse ata Sandra Lomba a facerse algún tratamento. Está convidado. Pois xa sabes, Dani, cando queiras, achégate ata este salón de piteado.
Pois continuamos aquí no Verán Verán en Canal Rías Baixas, tamén en Televigo, Telemiño, Canle Ribeira Sacra e a Televisión de Ferrol. Cantas veces non comentamos aquí no programa que o cine galego está a vivir tempos dourados. O que arde o filme de Oliver Laxe é un bo exemplo dese bo momento que está a atravesar o noso audiovisual. Amador Arias é o actor principal masculino deste filme. Que tal, benvido ao Verán Verán, como estás? Ben. Pois o que arde, o que estaba dicindo, é un claro exemplo dese bo momento que está atravesando o cinema galego. Non sei como vestís, se cada estamos a vivir un rexurdimento do noso panorama audiovisual. Sí, espero que sí. Por lo menos esa era a nosa intención cando fixemos a atención de Oliver e toda a equipa, cando se puxo ao traballo, pois, que fora máis ou menos un resurgir e apoiar o cine fora de España. No caso do filme O que arde, que tanto éxito colleitou tanto aquí no noso país como de xeito internacional, crees que forma xa parte da historia do cinema de Galicia con outros títulos que son referencia ao longo das últimas décadas? Sí, espero que sí, que seña referente, pero espero que os que veñen detrás, ahora que as portas están abertas, que Can nos está esperando, a decir, non a Libaxas, a todos os galegos, e además en galego, pois que isto fora un principio e non quedei 30 anos como sempre son xa. Claro, estaba pensando en sempre son xa, anos 80, agora o que arde, non ter que esperar outros 30 anos, non? Que isto cree escola, sente tamén precedente para novos talentos que tamén queiran facer produción en galego, non? Eso espero. Como chega, no teu caso, no caso de Amador Arias, como chega Amador a formar parte de O que arde? Pois chega mirando internet, vexo un casting en Navia de Mira me mira, e cando vexo que había Oliver Laxe, pois sí me interesou muchísimo, porque xa me interesaba a obra del, xa lle vira Mimosas, e entonces apunteime para o último día, e apunteme para o último día, así vou, coñezco, non se me pasara por... Iba mal a gusto incluso, decir, vai me mandar baixar un día para algo, entonces non era que Navia está cerquiña, pero... baixar todo un día para un minuto, pois non tampouco tiña moita gracia. Falamos, e aos 3 días mandou un guión e dixo que contaba comigo. Pero ti fuches a Navia pero un pouquiño para ver como era o tema, pero non coa idea de vou con todas as miñas forzas para formar parte desta película, non é un pouco máis polo feito de coñecer, non, como era o funcionamento do casting e así, non? Sí, para o último día, a última hora, que me tiña referencias con Naide, así dixo, polo menos vou tomar un café con él, además ni me iba de gorra campera, de botas de cuero, non iba como para ir a un casting. E cando Oliver te di que quere contar contigo, ti non o tiñas claro de todo, ainda o tiveches que pensar, non? Sí, porque tiño que pensarlo, tiño que falar ca familia, pois tiño que pensarlo eu últimamente, porque fago a hacer seña cine, seña un dibuixo, seña algo que faga eu, se fago, procuro facelo ben, ou decir, mellor que me salga, vamos. No filme vemos unha interpretación maxistral pola túa parte, que eu creo que do que máis a naturalidade, non? A naturalidade coa que te interpretas o papel, e que moitos profesionais que se dedican a isto de xeito profesional, porque hai que lembrar que ti non és actor profesional, xa quixeran para así. Non sei como foi esa preparación para esa interpretación de Amador tamén na película. Bueno, Oliver dice que me collou porque estou moi habitado de cousas e de personaxes, porque eu cando escribo, por exemplo, eu tamén invento personaxes, entonces, como fixe? Pois eu habitei o guión, é dicir, a personaxe que crearan Oliver Laxe e Santiago Fillol no guión, eu habitei ese personaxe, entreguei a miña alma, entonces me tiro dentro, e hasta que acabei de rodar, leveino encima. Fixéchelo teu, non? Asumíchelo como propio, non? Sí, pero o guión estaba moi explicativo, era un guión, un tocho de guión, estaba todo explicado, todo, venías como verte, subir, baixar, todo, era un tocho, que o guión son, eran 2 folios, non hai problema. E si, me entreguei, foi casi a alma, a partir de aí Oliver foi colgando cousas e amañou todo unha película. E de Amador, da túa personaxe, con que quedarías del? Que aprendiches da túa personaxe? Da miña personaxe,
de Amador Coro a leválas a calar, cousa que non faría na vida. Amador Coro é moi difícil meterse, aparte que eu sabía por Oliver, porque era o vello da película, era o angélico, decir, o bon. Entonces non era a parte demoníaca, porque Oliver Laxe quería meter na película o vello, o bon, o malo, o angélico, o demoníaco. Había a película empezaba de outra maneira, acaba de outra maneira, que se vía máis claro todo este rol, pero quedou ben compactado, decir, todo eso que el quería. Sí, pero o público ao final sente proximidade, non, con Amador tamén, a pesar de que ao final quede, non, o final como é o final, que tampouco imos desvelar, pero sí que hai unha certa conexión con Amador, non, do público, a pesar do que estamos comentando, non? Sí, a xente que sale da película quere Amador, non o 100%, pero sí sale querendo Amador. E é simpático porque a veces se dicen que en puxo o lume que foi Benedicta. Claro, que queda aí a intriga ao final. Outros, Ignacio. É dicir, pero Amador, que decir, incluso dudan de que fora a primeira vez. Claro. Sí, a mí pasoume cando tiven a ocasión de ver a película cando se estreou, en concreto vina nos cines de Ferrol, no Cine Dúplex, e sí que tiña esa sensación de non estou seguro ao 100% de que Amador, porque ten esa conexión co público, non, da que estamos a falar. Seguime de memoria, e ainda hoy dudo se Amador fora aí culpable do primeiro, porque non está claro no guión, non hai forma de saber se foi con a colilla, porque está fumando seguido. Sí. Bueno, pois tamén tes unha conexión, vese na película, unha conexión brutal con Benedicta, que tamén é actriz que se está estreando con esta película, e pregúntoche, como foi traballar con Benedicta, unha muller que ademais conquistou a toda Galicia e é querida, eu creo que por toda Galicia. Foi un placer, Benedicta fala muchísimo, hai que deixarlle que fale, pero Benedicta está habitada, está moi... rodar con ela é moi fácil, porque escuita, aunque fala moi dola, cando fala se escuita, entonces amoldase moi ben. E despois vivimos 3 días na casa onde rodamos, fomos vivir 3 días xuntos, sin que naide estuvera con nós, para facernos a nós, porque tiñamos que convivir moitas escenas, eran na casa, a casa era moi pequeniña, e sabíamos que iba a haber problemas ca roupa, andar dun lado para outro, entonces, a mí era super fácil, porque a miña mãe quería muchísimo, e había 2 anos que a perdera, entonces foi un cariño moi fácil de darlle. Ela sempre quixo ter un fillo. E aí foi cando xurdiu esa conexión da que estamos a falar. Na película tamén se plasma moi ben esa relación extraña que teñen, pero que non é tan... que é frecuente moitas veces, non? En familias, tamén aquí da nosa terra, entre unha nai e un fillo, non? Esas familias que se queren, pero que non din o que senten os uns polos outros, non? E iso sí que se palpa, non? Na película ese amor que non se evidencia, non? Sí que se palpa. Benedicta e Amador Coro quérense moito, eso vese na película, que además Amador dalle voltas, se queda, non se queda, pero non é que non quería quedarse porque seña un tostón que cuida a mãe, é dicir, como vai cuidala, con que medios vai cuidala, porque cando Amador Coro volve ao Vale, o Vale está todo a monte, realmente, está todo a silvas, o pueblo está a silvas, e é un pau que leva a Amador. Pero sí que se palpa ese amor extraño, porque a xente, os galegos, nas montañas, non falan. É o silencio, tamén é un... Son silencios, miradas, cualquier movimiento significa algo. Eu conocía unha familia que tiña 8 fillos, e a veces contábame, dicir, veño da casa, veño triste, dicir, 8 fillos comendo comigo, e ni unha palabra, Amador, ni unha palabra, iso me reventame por dentro, este silencio. Bueno, toda a repercusión mediática que tivo o que arde aquí en Galicia, no conxunto do Estado, a nivel internacional,
nunha persoa como a ti, que é allá, digamos, a todo este mundo. Como che sentou? Como viviches todo este mundo novo para Amador? Ben, aprendendo, mirando, observando, viaxei moito, estuve en cerquiña de Brad Pitt a 2 metros durante media hora, porque que pouca xente consegue. A entrada en Cannes, a miña entrada en Cannes non podía ser de outra mellor, vamos, é imposible, porque iba eu e justo detrás miña veña Brad Pitt, e despois Andy García, Tarantino, pero Brad Pitt estaba así a unha distancia de 2 metros e díxome que vira a película, que é moi ben. Bueno, ti naciches na Fonsagrada e de profesión es garda forestal, é dicir que xa tiñas algo de contacto co eixo da película, non? Coa temática da película. Como crees que se reflicte a realidade do mundo rural, a realidade da situación do monte galego na película? É real, o fuego é real, yo que o pouquiño que soltou Oliver como das mangueras, tiene falta de medios, eso é real, porque Galicia é inmensa. Hai, cando foi no 18, que vos somos aquí en Vigo, por exemplo, se hai un lume en cada casa, decir, por moitos medios, todos os medios que hai, non en Galicia, en España, non chegas, pois tardas moito en chegar aos sitios. Non hai tantos aviones, non hai tantas avionetas, gastamos muchísimo, a xente pide máis medios, pero o que temos que cambiar somos nós. Ou cambiamos, porque Oliver quería que nos sentíramos todos queimados ca película, a ver se paramos de poñer lume. Non vai ser así, non. Claro, porque unha curiosidade que igual os espectadores non saben é que o lume de o que arde é lume real, é lume do monte galego real, non é lume de cine. Sí, foise filmar a Ourense, a zona da Rúa, e houve que esperar 5 días, porque cousa que poñía Oliver algo que esperar por un mal... Por un incendio, sí, por un incendio, porque normalmente en Ourense, pues, chegas a incendios. Entonces tenía que haber un incendio que durara todo o día e da noite para que Mauro lle dera tempo. Foi rodada en 2 anos. No primeiro ano non nos deixaron meternos, todos era desde lejos, e a Oliver era como se foran fotos. Claro, que non era o que el buscaba. Entonces fixos unha brigada, pasaron os exámenes médicos, físicos, todos que aprobaron, fixos unha brigada, un coche, unha brigada real, e había que apagar lume. Porque houve que facerse brigadista para poder lavar. Brigadista, para eu pagaba lume e meterse tamén as outras brigadas a ver que se facía todo eso, sí que tamén axudaban algo, e foi cando se puido rodar. E Mauro non sabía se salía algo, se a radiación iba a fastidiar todo, e a casa tamén é real. Pero ese único lume, non? Que non é... É real. É real tamén. A 1,5 metro da casa, fixemos a mesma casa, a mesma fachada, e no inverno, cando estaba negado, queimámola, a fachada. Os pinos plantámolos con grúa nos buratos, pinos reales, árboles reales, o lume é real sempre. E un lume que parece que están os paisanos todo apagado, tamén é lume real contra un muro, pero tamén é lume real. Bueno, a cuestión do lume, dos incendios forestais en Galicia, que por desgraza tan presentes temos, non, en cada verán, en cada tempada de alto risco, non? Tamén se crea moito sentimento, non, alrededor do lume, non? A xente que sofre nas súas carnes, nas proximidades das súas casas os incendios, e tamén se traslada, non, a película todo o sentimento nacional, casi podemos dicir, que vivimos alrededor da traxedia do lume aquí en Galicia, non? Impotencia. Oliver quería gravar lume real porque el sintió esa impotencia. No 2009, el viu o segundo incendio e por pouco lle sarde a casa en Virela, onde se rodou a película, e de feito, frente á casa que se queima, había un hórreo, pois ese hórreo, no 2009, o lume levouse. Todo o monte de Vilela, onde se roda, pois non hai árboles, está bastante baixiño, porque ali non quedou nada, realmente en Virela quedou queimado, e foi o último toque para que a xente non quedara nada xa ali. E ti como ves o futuro do rural? Ti como garda forestal de profesión, veciño da Fonsagrada,
Como ves o futuro do noso monte, o futuro do rural galego? Eu vexo o rural galego tamén como na Mariña, como se decir, vexo se a xente se cooperativa, se fai empresas fuertes que pódense facer tranquilamente, pódense asociar por pueblos ou por parroquias, limpiar todo o bosque, estar limpio todo, dunha vez, porque se non hai maleza non hai combustión, iso vai empezar. E despois, como vivir? Pois, ao primeiro apretando moito, pero despois a terra sí que dá de comer, pero hai que respetala. E non pode ser tampouco de mil. As partixas que temos en cada casa que ainda Sí, que cada vez máis dueños, chega un momento en que iso non pode ser. Bueno, volvendo ao tema da película, xa decíamos, a súa repercusión internacional, tamén os seus recoñecementos que se foron colleitando por moitos sitios. Por exemplo, ti recibiches o premio a mellor actor no Festival Internacional de Cinema de Tesalónica, pero o primeiro gran premio que conseguíchedes foi en Cannes, no Festival de Cannes, onde se estreaba precisamente a película a nivel mundial e recibiu o premio do xurado. E eu pregunto, naquele momento, cando todo estaba comezando, cando o que arde estaba recén saída do forno, agardabades todo o que viña despois? Bueno, o de Cannes, daba risa porque o de Cannes, o Goya de Mauro e o de Cannes, todos os días xogábamos con isto, que isto hai que facelo ben, hai que facelo mellor, que hai que ir a Cannes, E Mauro decía, e yo el Goya. Foi todo, verdad, foi precioso. En Cannes foi terrible porque entras sendo naide e según botan a película, cando volvín a pisar a calle, era o mismo que a Brad Pitt, era non podía dicir comiente. Foi, sí, a outra... Despois onde pasei moi ben foi en China, aparte de que foi un encantado, iba mellor de ganar tamén a India, pero entón non podía, a India foi Oliver, pois eu a China. En China foi fantástico ver China. Unha gran experiencia, non, para ti? Era un festival con 15.000 personas, meternos nunha hora, sacarnos nunha hora, así como aquí nunha isla, no medio do mar, un festival, é a segunda vez que o fain, queren facer o mellor festival do mundo, e como siguen así, o xurado era de todo o planeta, estaba a representación de todos os lados, e daron o seu premio a mellor película estranxeira tamén. E encantou, e sinten a deles, que eso foi o que empecé a recoller en China e en Argentina, que a película era deles. Despois, cando me xuntei con Oliver, dixo, pois en Polonia pasa igual, e en Israel, e en Israel, dixo, porque Israel que tens, non ten máis que a terra. Pois tamén sinten, pois o sentimento de que a película fala dos humanos, das relacións humanas, e aí sí que entra todo o mundo. Bueno, como dicíamos, non és actor profesional, a túa experiencia, o teu paso por o que arde, o teu paso polo mundo do cine remata con o que arde ou se cadra non? Se cadra non. Tiña dúas propostas antes do COVID, unha catalana e unha madrileña, pero todo eso parouse, supoño que xa pararían porque os produtores vanse a outros lados, que terán que volver, vayas a onde vayas está todo parado. Non sei se seguir. Tiña ganas de acabar de que tiña un montón de dibuixos, entón tiña ganas de acabar os dibuixos e acabar dos libriños que estou escribindo, porque non se eso quede sin facer, molestaríame, vamos. Pois nada, estaremos atentos a ver por onde irá o futuro de Amador. Nos de contado imos coa nosa seguinte actuación musical, a segunda desta semana. A mí só me queda agradecerlle a Amador que viñese aínda por riba dende a Fonsagrada ata o Concello de Sanxenxo, así que un agradecemento moi especial por estar hoxe connosco. Se che parece, Amador, brindamos con Martín Kodax, pois como non, polo que arde. Polo que arde, polo cine galego. Me estoy enamorando hoy de ti, pero perdidamente. Yo no me lo esperaba, pero te amo cada día más. Contigo no sé qué me pasa, que acabo de conocerte y ya me haces falta. Contigo no sé qué me pasa, que te acabo
abrazo, si les gusta eso. A la cuenta, 1, 2, 3, dale un beso. Bésala, Que ella quiere, ella se deja, ella se deja. bésala, Que ella quiere, ella se deja, ella se deja. bésala, Que ella quiere, ella se deja, ella se deja. bésala, Que ella quiere, ella se deja, ella se deja. Un besito tocadito, tocadito, robadito, suavecito, un besito tocadito, en la boquita, robadito, sabrosito, un besito tocadito, dame un besito, robadito, afincadito, un besito tocadito, como lo quieres, robadito. Dende Sanxenxo e para toda Galicia, Verán, Verán. Co patrocinio de Adegas Martín Kovacs. Denominación de orixe Rías Baixas. E Concello de Sanxenxo. Es norma de cortesía que te concedan un último deseo antes de pasar a mejor vida. ¿Qué iba a pedir yo? Un pez que no quiere más que nadar. Pues pedí Albariño Rías Baixas. Hay que saber dar el salto con dignidad. El pescado pide Albariño Rías Baixas. Aquí estamos de novo e por fin temos que ir á praia. Xa saben que aquí no Verán Verán estamos a buscar a praia deste 2020 do Concello de Sanxenxo. Esta semana é a quenda de Pragueira. People, you know, welcome to the party show music. Tony Junior, La Bomba, Darío Martínez, ya tú sabes. Verano, pa' mi gente, you know. A praia que visitamos hoxe alterna unha fina área branca con zonas rochosas. Ten unhas vistas privilexiadas á Illa de Ons e é famosa pola boa calidade da comida dos seus numerosos chiringos. Hoxe descubrimos a praia de Pragueira. Métele sazón que lo que trae fiesta, pa' que esto en la disco le pinte la cabeza. Una nueva onda rica pa' que lo machuquen. DJ sube el volumen pa' que A praia encántame porque ten un arenal moi grande, entonces non estamos todos apelotonados. Es una playa muy tranquila, hay mucha paz, es grande. Pues que la arena es muy suave y es muy fina y que el mar siempre está bastante caliente. Pues hay mar, peces, planijos y todo. La arena fina, la tranquilidad, el espacio, ¿qué más se puede pedir? Esta praia mide sobre entre 300 e 400 metros e nada, está unida coa praia de Major. É unha praia bastante tranquila, con bastantes rocas. Son as chamadas mareas vermellas e debido ás mareas vivas son microalgas que se arrastran hacia adentro e quedan estancadas dentro da ría, pero nada, non afecta ao baño nin é nocivo para a xente. A afluencia polo xeneral suele ser entre media e alta. Un saludo para Verán Verán. Un saludo para Verán Verán. Estamos mucho en el agua y jugar a las palas, pero lo que pasa que ahora no se puede. Pero bueno, moi ben, é moi agradable, é unha praia moi longa, por lo tanto podes camiñar moito, así que está moi ben. Pues sobre todo bañarme y tomar el sol. Bañarnos, buscar cangrejos, tirarnos de rocas, sí. No, nada, primero echar la siesta, luego un bañito para refrescar y ya está. A ver, tomado sol, bañarse, tomar algo no chiringuito. Bueno, aquí lo que puedes es estar relajado, estar a gusto, tomarte un buen mojito, una cerveza bien fría
Y luego, pues, con el tema de la carta, tenemos una carta corta. La base de todo es la hamburguesa, nuestra hamburguesa, que es la hamburguesa que yo comía con mis amigos y que he querido traer a este sitio para que la gente la disfrute. Y sobre todo una maravillosa parrilla con cortes de lomo, todo viene taqueadito, un secreto ibérico, todo como para un picoteo. La esencia de este Vico Beach es, ¿cómo se puede decir? Happiness, es estar a gusto, estar tranquilo e irte de aquí súper contento. Moi ben, é moi tranquilo aquí ao lado da praia, estáse cómodo, estáse ben. Está lo del mar y que esté en Sanxenxo y que puedas venir dando un paseo y que se pueda estar distancia de seguridad y aprovechar el tiempo tan estupendo. El chiringuito está chulísimo, no sé, se come muy bien, el guacamole está muy rico, las hamburguesas. Xa comprobamos a calidade desta praia de Pragueira, así que agora David e eu despedimos para comprobar a calidade dos chiringuitos. Bueno, pois a praia de Pragueira é outra das candidatas a converterse na praia deste verán de 2020 aquí no Concello de Sanxenxo. Xa saben, compite co areal que lles presentamos a semana pasada, que é o de Caneliñas. Así que xa saben o que teñen que facer, entrar no Facebook do programa Verán e escoller se prefiren unha ou outra das praias que lles estamos a presentar aquí no programa. Unha praia que, por certo, de Pragueira, que coñece moi de preto o noso seguinte convidado, aínda que de momento non lles vou dicir o motivo. O noso seguinte convidado é Adrián Castiñeiras, actor. Que tal? Como estás? Benvido ao Verán. Que tal? Moitísimas gracias, encantado de estar aquí. Bueno, antes de nada, como vai indo ese Verán? Moi ben, estupendo. Hoxe é certo que temos un día moi galego por outra banda, sí, pero está sendo un verán maravilloso, moi ben, aproveitando para pasar moito tempo en Galicia, que é algo que me gusta moito, combinando familia e traballo. De traballo como andamos? En que proxectos andas metido agora mesmo? Se é que se pode contar algo, porque xa se sabe que estas cousas, pois a veces non se pode desvelar de todo, non? É certo que nos actores sempre estamos como ata que non está todo pechado, todo ben, e moitas cousas que non podes dicir, pero que sí que podo adiantar é que estamos xa traballando nunha película, nunha longa metraxe, que además vai ser a primeira longa metraxe que vou producir coa miña propia produtora, que é Kraken Films. Sí. Vai estar dirixida por Fernando Tato, do que falábamos antes, maestro de actores e actor, que coinciden con el en Faro e outras series, e empezamos a rodar as primeiras imaxes entre 1 e o 3 de setembro, aquí en Galicia, en Santiago. Bueno, pois estaremos atentos a esa longa metraxe, e tamén estaremos atentos a Estiva, porque claro, está aí a cousa, esa serie da TVG, de a ver se hai ou non hai segunda tempada. Entón está claro, están os seareiros un pouco aí intrigados a ver se vai haber ou non segunda tempada. Non sei se nos podes dicir algo, pero que sí que nos podes dicir, se cadra, é se por fin se confirma a súa presenza en algunha plataforma digital, unha cuestión que tamén se leva falando dende hai moito tempo. Pois mira, estamos igual que os nosos seguidores, non sabemos nada seguro, porque agora xa sabedes que son tempos de moito cambio na industria da televisión, co tema do Covid parouse todo moito, sí que é certo que había rumores moi fortes de que a serie xa estaba para unha plataforma, e logo a partir de aí todo, se eso é certo, a partir de aí todo pode pasar, non? Porque cando entra unha plataforma, ás veces series que non se ian renovar acaban renovándose, ou ás veces non ten tanta influencia, depende do caso concreto, pero noticias 100% seguro ainda non sabemos nada. Sabemos que a serie funcionou moi ben primeira temporada, que tiu moitos seguidores tanto na emisión en TVG como na plataforma digital de TVG, polo de agora é todo o que podemos adiantar. Pois estaremos atentos, pero o caso é que falando de plataformas, non sei se, como vestís, se cadra é o futuro do noso audiovisual, se a plataforma digital, se ese tipo de consumo dos produtos audiovisuais son o futuro para todo este sector, que aparte non é un sector cativo aquí en Galicia. Non é. Dá traballo a moitísima xente, moitísima. Xa non é unha cuestión de futuro, é unha cuestión casi de presente. De presente, non? O sea, a supervivencia do audiovisual do ficción en galego pasa polas plataformas, porque facer ficción é moi caro, as audiencias dos canais tradicionais están baixando, eso é unha cosa que ve todo o mundo, en ficción tamén, porque a xente xa non ve cando tille programas, a xente ve cando ela quere. Entón, hai un mercado para iso, aparte é unha cousa moi curiosa, as plataformas todas teñen o mesmo lema, nos queremos historias locais que teñan unha proxección universal.
E o produto galego é así, porque unha vila mariñeira hainas en moitas partes do mundo, non? Problemas portuarios hainos en moitas partes do mundo. Entón, pois, é facilmente exportable a ficción que facemos aquí. Ademais, temos moi bons profesionais, temos diante e detrás das cámaras, creativos, guionistas, actores, técnicos. Entón, eso hai que fomentalo e hai que aproveitalo, e para eso hai que sacar o produto fora deste mercado. Bueno, se te parece, falamos tamén do outro éxito no que participaches, do que formaches parte, Vivir sin permiso, por suposto. Primeiro, preguntarche por esa experiencia de como foi gravar, pois, por exemplo, con profesionais do talle de, agora non me lembro, de José Coronado, que non sei como me esquezo de José Coronado. Sí, Zaera. Sí. Pero foi un reto moi grande, porque eu sempre digo, entón, foi como poñerte a xogar a Champions, non? Por unha cuestión de expectativas e de escenario, porque ao final é certo que a diferencia entre os profesionais de aquí e de Madrid non hai ningunha prácticamente, pero sí que é certo que o escenario impón, porque te chegas ali un plato con estes nomes e ti sabes que hai que dar un rendemento, que hai que estar á talla desta xente que exixe moitísimo. Pero bueno, pola outra banda tamén foi unha aprendizaxe moi grande para min, e funcionou, saiu ben a cousa, a serie foi un bombazo, tanto a primeira como a segunda temporada, e te das cousa da magnitude destas series tamén pola rúa, non? Porque claro, de repente a xente, mira que eu levo carreira en Galicia, pero a exposición é moitísimo máis grande, moitísimo máis grande. E nada, unha experiencia moi bonita, ademais xogaba en casa, porque isto era en Galicia, o que axudou bastante. E bueno, tamén con rumoroloxía, de se pode haber máis temporadas ou non, depende tamén de en que anden os protagonistas, non? Claro. Pero estivo ben. Por certo que moitas escenas desta serie graváronse aquí na zona do Salnés, na zona de Arousa. Que tal foi a rodaxe por estas terras? Moi ben, estupendo. Porque aparte foi un verán destes maravillosos que facía boísimo tempo, e aparte tives os actores que viñan de Madrid, era como, pero que tempo máis bo, pero que praias, pero que comida, pero que dicimos, claro, que isto, Galicia sigue sendo un dos grandes segredos de España. Parece mentira, pero aínda é. Bueno, e como foi, claro, porque unha cousa é traballar aquí en Galicia, o que dicías ti, non? Un pouco xa que é como da casa, e outra cousa é traballar, aínda que sexa aquí en Galicia, a nivel español. Esta experiencia de Vivir sin permiso, ti xa viviches noutras producións, é o caso de Reinas ou Acacias 38. Como é? Ves, notas diferencia? Hai máis presión? A ver, xa te digo, a nivel profesional non, porque realmente o nivel dos profesionais de Galicia é exactamente igual co de Madrid. Hai unha cuestión de medios, evidente, non? Que habitualmente estas series teñen máis presuposto, entón notas, por exemplo, a presencia de máis exteriores ou a posibilidade de ir a rodar pois máis lonxe, equipos un pouco máis grandes, pero tamén é certo que en Galicia se fai un esforzo moi grande porque as series luzcan, non? Entón sí que ves unha serie pois das últimas produtoras cos que traballei, por exemplo, Voz Audiovisual. Son series que lucen moito, aínda que teñen presupostos moito máis axustados que unha serie nacional. Claro. E logo, a outros niveles, pois xa te digo que é pouca diferente. Logo, si a nivel exposición, non? Unha serie como Acacias, que leva tantos anos vendo todos os días pois prácticamente 1 millón de espectadores, ou unha serie como Vivir sin permiso, que chega aos 2 millóns e pico de espectadores por capítulo, claro, a repercusión que eso ten é moi boa. Para o traballo do actor, pois tamén axuda a que vayas enlazando máis traballos. Bueno, o sector do audiovisual en Galicia hai tempo xa que vive un momento moi bo, un momento con moitas boas producións, e que agora iso tamén se está vendo a nivel estatal. Vivir sin permiso é un exemplo, Fariña é outro dos grandes exemplos, dos grandes referentes, e tamén, por exemplo, Negua, que tivemos a oportunidade de ver en televisión española, pero falta algo máis para a expansión do audiovisual galego ao resto de España, e refírome á cuestión das temáticas, quizáis os tópicos, o tema do narcotráfico moi socorrido, no tema de Negua, por exemplo, non? Os tópicos do entroido mesturado con toda a trama que había de investigacións, de asasinatos, etc. Falta sair deses tópicos para consolidar o sector en Galicia a nivel estatal? Sí. É certo que os tópicos, claro, tamén é unha cuestión do que o mercado demanda, non? Cando se pon de moda unha cousa e algo funciona, todas as produtoras ou todas as canles, neste caso, van a explotar a mesma fórmula, non? Claro, dixeron, funcionou Fariño, vamos ir a Galicia a pedir máis do mesmo. E ás veces o que falta é capacidade de risco por parte da xente que ten que tomar as decisións. Porque é moi difícil, entendo que son posiciones nas que a xente que manda o que quere que as cousas saian ben, e hai pouco marxe para ser creativos tamén, non? Se lle pide aos guionistas, aos actores, aos directores que sexan moi creativos, e ás veces os directivos son menos creativos. Entón eu penso que coa calidade que temos aquí de todos os profesionais que estamos falando, se arriscar un pouco máis nas fórmulas e nos souberamos vender mellor,
eso sería maravilloso, porque a mí unha cousa que me dá un pouco de rabia, que vexo, por exemplo, producións catalanas que teñen moitísimo percorrido, tanto a nivel nacional como a nivel internacional, que se venden en Estados Unidos, que se venden en Movistar Plus. En Galicia custa máis facer iso. Tamén é certo que era porque o mercado de aquí tiraba moito, pero agora que o mercado de aquí está baixando é cando é o momento de coller e dicir, temos esta capacidade de produción e isto que sabemos facer. Bueno, a ti vimoste en moitas facetas, xa levas uns cantos anos diante da cámara, traballando en distintos proxectos, comezando pola serie O Faro, pero claro, pregúntoche, dentro da interpretación, onde está a personaxe, onde te gustaría estar, que papel te gustaría interpretar, onde te ves dentro de todo o que fixeches, porque foi moi variado, entón, con que te quedarías de Cabra? Con que iso, claro, son cousas distintas, que tiven a sorte de ter moitos personaxes moi distintos todos, e eso é un luxo nunha carreira dun actor, non? Porque cando ten casillas é certo que ao final eu empecé facendo unha especie de galán, pero enseguida me deron as oportunidades de facer outras cousas. Facer de Felipe II en Reinas foi unha cousa maravillosa, porque claro, unha serie de época, rodada en inglés, rodada nos escenarios nos que el viviu, porque rodábamos ali no Escorial, que era unha cousa que xa estar vestido así, estar rodando neses sitios, dábache a metade do personaxe. E logo con Estiva tiven a sorte, porque claro, en Galicia sí que se me coñecía máis cun perfil máis de el novio, o chico guapo, non? Ese tipo de cousa, non? O galán e tal que dicíamos. E César Longueira é un personaxe completamente distinto. É un jefe mafioso, bruto, sen educación, e que a Televisión de Galicia apostara por min para ese personaxe foi unha cousa que me deu moita ledicia e que tamén foi un reto grande no que traballei moito e que estou moi contento co resultado. Eso foi, a verdade, que foi un personaxe moi satisfactorio. E entón, a pregunta do comezo, que che gustaría ou que che queda por facer? Pois me gustaría interpretar algún personaxe, a facer un malo, porque César Longueira non é un malo, é un tipo de bo corazón. Gustaría facer un malo sin escrúpulos, destos que casi que teñen un punto de loucura, un tipo Joker que son xente que non ten que responder a nada, non? Algo así me gustaríame moito. E de feito, o personaxe da película esta que vamos empezar a traballar agora, que é o protagonista, é un tipo que está nunha situación moi límite emocionalmente, moi límite. Eso tamén é unha cousa que me apetece explorar, porque son un tipo como moi estructurado, non? Entón, todo o que seña sair de aí é interesante. Bueno, ti es da Coruña, pero estás vinculado a Rías Baixas e en concreto a este concello que nos acollo, o concello de Sanxenxo. Xa dicía ao comezo, cando falábamos da Praia, que estás vinculado a Pragueira. Contanos, a ver, por qué? Pois mira, isto é a miña vinculación con esta zona de Galicia. Eu nacín con 15 días, os meus pais me colleron e nos fomos a pasar prácticamente un mes inteiro, eu nacín en xuño, a inicios de verán, á zona do Rosal, que Pontevedra é máis abaixo, pero Pontevedra. E a partir de aí empecé a veranear prácticamente toda a miña vida no Rosal, ata que empecé a ser un pouco máis maior, e aí empecé a pasar todos os veráns cos meus amigos na zona de Portonovo de Sanxenxo. Entón, é casi como a miña aldea, digamos, non? Porque son de cidade, son de Coruña urbanita, pero se eu tivera que dicir cal é a miña aldea, sería algún punto na zona de Pontevedra. Entón, a partir de aí, cun amigo que leva moitos anos tamén traballando nesta zona e con outro amigo que é de Noalla, sempre tivemos a ilusión de montar un chiringuito de praia. Porque eu digo sempre, vive todo o que poidas en verán, porque moito, e vive todo o que poidas na praia. Entón, este ano surxironse unha posibilidade dun terreo que había aí que estaba sen explotar de montar o chiringuito e dixemos, pois pa diante, a probar a experiencia, e montamos un chiringuito no Miradoiro de Pragueira. E aí está ese chiringuito no Miradoiro de Pragueira, pero claro, todo isto do chiringuito xorde tamén dunha viaxe, non? Sí, efectivamente. Unha viaxe que fixeron dous socios meus a Tailandia, non, eles dous foron a Costa Rica e a Bali, e eu fun a Tailandia con eles tamén. E aí, empezando a mirar como eran os chiringuitos dun sitio e de outro, vimos que tiñan unha atmósfera moi especial este tipo de chiringuitos. E que Galicia préstase perfectamente polo entorno que ten para facer unha cousa dese estilo, máis tipo balinés, cunha atmósfera máis rilli, ou a lo mejor un pouco máis chill out, porque en Galicia hai moitísima tradición de chiringuito, pero é outro tipo de chiringuito. Sí, outro modelo, distinto. É outro modelo. Agora empeza a salir un pouco de cousas distintas xa, non? E dixemos, por que non coller esta esencia de chiringuito balinés, tailandés, costarricense e traela a Galicia?
Eso é o que fixemos con Vico Beach, que é como se chama, Vico Vico Beach, Beach. efectivamente. Bueno, e en Vico Beach hai tamén unha parte de lecer cultural, non? Con actuacións, con monólogos, con DJs. Sí. Contanos un pouquiño, que podedes ofrecer máis alá do placer de estar naquela zona tomando algo? Claro, bueno, con isto hai que dicir unha cousa, claro, nós tiñamos un plan para antes do COVID, claro, que logo pasou todo isto, estivemos valorando moito se nos compensaba abrir este ano ou non, pero dixemos, mira, vamos para adiante, hai que facer cousas, hai que lanzarse. Que pasa? Que toda a parte cultural, que ademais é do que máis eu me encargo, quedou un pouco en stand-by por este tema, porque non podes ter moita xente, cada vez a cousa ademais pinta peor, entón, claro, tiñamos monólogos concertados que cancelamos. É certo que tivemos unha sesión DJ, probablemente a semana que ven teñamos un concerto dun grupo de aquí da zona, pero claro, todo isto está, a idea é que se todo vai ben o ano que ven, ter unha presencia moito maior de cultura e arte galego da zona, máis concretamente local, no Chiringuito, facendo exposicións de artesanía, facendo contacontos, concertos, pero isto veis que vamos ter que esperar. Pouquiño a pouco. Bueno, preguntarase a xente que queire ir ata ali, algunha especialidade, algo que nos recomendes para tomar ali? Pois mira, somos a especialidade da casa é a hamburguesa Vico Beach, a Vico Burger. Como vai? A ver, que leva? Mira, leva, traballamos parrilla de carbón, entón son 180 gramos de Black Angus, carne seleccionada, e logo leva queixo azul, leva cebola a parrilla, bacon a parrilla, e a nosa salsa pepinillo encurtido, e a nosa salsa barbacoa que está cun ingrediente segredo que eso non vos podemos que eso non se pode desvelar, aí os padais máis astutos terán que averiguar. Bueno, pois temos que ir un día a probar esa hamburguesa, así que xa estaremos en contacto para ir ali a ver que tal está. Pois moita sorte tamén neste novo proxecto. Nos de contado, imos coa derradeira actuación musical desta semana con Mardavila, como sempre un placer por estaren aí, porque nos acompañen todos vostedes unha semana máis. Eu quedo aquí con Adrián a ver se atopo ese ingrediente segredo. De momento, Adrián, se te parece, brindando con Martín Kodax. Fantástico. Pois polo Vico Beach. Polo Vico Beach e polo verán galego. Cartas en el cajón y ninguna se amó. Nunca un príncipe azul por tu vida pasó. Ves las horas marchar frente al televisor. Sin dormir, de tu calor, llámame y a tu lado yo estaré. No me preguntes quién soy, pues no lo sé. Háblame de tu oscura habitación, de tus noches sin dormir, de tu calor, llámame y a tu lado yo estaré. No me preguntes quién soy, pues no lo sé. Mil calles llevan hacia ti y no sé cuál he de seguir. No tengo tiempo de perder y ya se va el último tren. Quizás mostrándote una flor o hacer que pierdas el timón. Poner tu nombre en la pared o amarte en
tu amor y una seria relación. No quiero robarte el corazón. Yo no quiero que llores por mí cuando no esté junto a ti. Y ahora préstame atención. Tan solo quiero tu calor. Cuando brille el sol te recordaré si no estás aquí. Cuando brille el sol, olvídate de mí. Cuando brille el sol te recordaré si no estás aquí. Cuando brille el sol, olvídate de mí. Cuando brille el sol te recordaré si no estás aquí. Cuando brille el sol, olvídate de mí. Cuando brille el sol te recordaré si no estás aquí. Cuando brille el sol, olvídate de mí. Cuando brille el sol te recordaré si no estás aquí. Cuando brille el sol, olvídate de mí. Cuando brille el sol, olvídate de mí. Dende Sanxenxo e para toda Galicia, Verán, Verán. Co patrocinio de Adegas Martín Kovacs. Denominación de orixe Rías Baixas. E Concello de Sanxenxo. A ver si nos organizamos un poco, ¿eh? Que estamos todos en el mismo arroz. Los mejillones y las gambas hemos pedido al Albariño Rías Baixas. Si alguien se opone, que lo diga ahora. Todos de acuerdo menos el bogavante, que no se ha presentado. El arroz pide Albariño Rías Baixas.